Tras a senda de colaboración iniciada entre o Concello e a hostalería para dinamizar o entroido a raíz da designación dos festivos locais, o Executivo segue a reforzar outros eventos que repercutirán positivamente no sector. Un deles é a Festa da Xuventude, que se celebrará o 13 de abril e contará coa actuación da París de Noia. Estase prácticamente pechando o que son as actividades destas dúas festas, a Festa da Xuventude que se vai a celebrar o 13 de abril, onde vai haber durante todo o día todo tipo de eventos desa cultura urbana, deportiva tamén, e finalizar co que é o evento musical, que estará, pois, en este caso, conformado pola actuación de un disc-jockey local e da Orquesta París de Noia, non? O cual, bueno, facía tempo que o casco urbano pois non podía contar con esta orquesta que creo que é reconocida en toda Galicia. Outra orquesta de referencia, a Panorama, actuará na véspera da festividade de Santa Uxía, que se celebra o 12 de setembro co obxectivo de achegar máis visitantes á vila. Do mesmo xeito, tamén dentro do que son a festividade de Santa Uxía, en concreto a víspera, o día 11, pois, tal como nos habíamos comprometido e ca intención de que durante esos días que se celebran outras festas na comarca, a máis importante, a festa de referencia, sea da nosa patrona, decir que tamén está contratada e vai a actuar o que é a Orquesta Panorama. Ademais destes eventos, dende o Concello seguirán a colaborar coa hostalería na organización de outras iniciativas como as rutas de tapas ou os vermús musicais.